As mulleres dicimos hoxe, alto e claro, que estamos fartas de desigualdade e discriminación. Clamamos contra a carreira de obstáculos que a vida laboral das mulleres que fai que cheguemos á vellez sendo máis pobres que os nosos compañeiros. O 73,4% do emprego que se perdeu en Galiza foi entre as mulleres. Que o 76,7% dos contratos son a xornada parcial suscritos por mulleres. Que segundo a Axencia Tributaria a fenda salarial foi do 19%, que a fenda das pensións é xa do 34,5%. Denunciamos que a pobreza segue tendo rostro de muller. O 20% das mulleres estaban en risco de pobreza ou exclusión social en Galiza en 2020. Non ten justificación que unha reforma laboral dun goberno considerado progresista careza de perspectiva de xénero e manteña as medidas de precarización impostas pola reforma do PP de 2012. Denunciamos que a pretensión de ampliar a vida laboral, como ten anunciado o ministro do ramo, provocará unha fenda das pensións aínda maior. Reivindicamos unha vida digna e en igualdade para as traballadoras de calquera idade e oficio, tamén para as máis novas, que seguen emigrando mentre padecemos unha crise demográfica insoportável. Denunciamos a perda da nosa capacidade económica pola enorme carestía de produtos básicos, como a luz ou os alimentos. Non imos permitir que se nos prive da atención axeitada nuns servizos públicos de calidade. O patriarcado ten moito cómplice agochado nas mesmas institucións que hoxe, 8 de marzo, enchen as súas axendas de actos pola igualdade. E vai sendo moita hora de desenmascarar a hipocresía e porlles nome. Por iso, hoxe estamos aquí, mobilizámonos contra quen ten a responsabilidade de garantir os nosos dereitos. Exiximos que esta situación de desigualdade remate xa. ¡Viva a loita das mulleres! ¡Viva!